nin Río de Xaneiro nin Ourense. Na provincia de Lugo sabemos gozar do entroido o grande. Este desfile do Domingo de Piñata pechou por todo o alto o entroido en Lourenzá. Foi un día grande neste concello que acolleu milleiros de persoas chegados de toda a comarca. A vista está pois todos os participantes que viñeron non só de municipios por aquí limítrofes, senón de toda a comarca, de toda a provincia. E bueno, pois a verdade é que foi un total éxito este ano. Cada ano pois vemos que vai a máis tanto o número de participantes e bueno, pois feliz e contenta de que así sexa, de que o carnaval pois de Lourenzá vai cada vez medrando máis. Espectacular, porque somos un pueblo de 2000 habitantes e hoxe quadriplicamos aquí a población totalmente. Según dice a xente, é un dos carnavales mellor organizados e que máis gusto lle dá a xente asistir. A xente ateigou as rúas de Lourenzá para ver o desfile no que participaron ao redor de 1900 persoas. Ano tras ano vamos mellorando, en xente vamos mellorando, tamén vamos mellorando en premios, entón todo axuda. E tamén a xente, é dicir, comparsas, en relación ao ano pasado, este ano incrementaron en 4 os comparsas, entón a xente tamén cada vez vai facendo máis comparsas, máis grupos, entón cada vez hai máis xente. O tempo acompañou a marcha das carrozas, comparsas e charangas, chegadas de toda a contorna. Somos unha charanga porque temos instrumentos reais que na zona da Mariña Lucense e en xeral debería ser así, o que representa unha charanga que precisamente teña instrumentos reais, por iso somos. Este ano vamos entre, fixamos así unha combinación para ir de princesas e princesos, e nada, somos fans do entroido de Lourenzá e todos os da volta. Desfilaron dende o mercado municipal ata a Praza do Conde Santo. 5.510 euros en premios. A procedencia dos disfraces son bastante variada. Temos xente de Lugo, xente de Moimenta, xente de Outeiro de Rei, xente de Foz, xente de Burela, xente de Viveiro e das Pontes. Todos deron prova da súa creatividade e desinhibición. Vimos de todo, cabaret, legos, quebracabezas, extraterrestres. Somos casi 30 marcianos. Foi unha idea, xuntámonos sempre para facer a comparsa e decidimos entre todos, e decidiu os marcianos, e decidiu facer a nave, que subira, que girara, bueno. Astronautas decididos a exportar produtos da Terra, mesmo fabas de Lourenzá. E levo faba de Lourenzá, como non, destacando sempre os produtos galegos e os produtos da nosa terra, e estando aquí en Lourenzá, pois non poden faltar as nosas fabas, claro está. Unha recua de 45 monecos, metade soldadiño de chumbo, metade bailarina. Lourenzá está moi ben, un dos desfiles máis grandes, porque hai moi boa organización, entón iso colle moita xente, porque sabes que vas ter unha boa entrada, vas ter unhas horas determinadas, ven xente de moitos sitios, de todas as partes de Galicia. Neste vistoso desfile, fixeron todos a ledicia dos asistentes, porque o entroido é a celebración da vida. Moi bonito, moi bonito. Vimos do enterro. Ainda que hoxe é moi distinto do que acordan os maiores. Cando éramos jóvenes, este panorama non era igual. Era moi distinto. Co Domingo de Piñata, Lourenzá baixou o telón do entroido.